Chega o outono e chega tamén unha das citas xa habituais do cine documental vinculado ao medio mariño e ao sector pesqueiro, en Outes, como é a Mostra Internacional de Cine Documental Mares da Fin do Mundo. A cita, que chega este ano á súa sexta edición, a cuarta en territorio outense, desenvolverase do 1 ao 5 de novembro. O programa será amplo e variado, con proxeccións, faladoiros e outras actividades, nas que destaca tamén o propio certame ou a competición oficial, na que este ano participarán un total de 15 traballos, chegados dende diferentes países. Recibimos máis de 2.000 propostas de todos os rincóns do mundo, prácticamente. Se fixe un traballo exhaustivo e se elixiron 15 curtametraxes de todo o mundo, en donde temos pois países representados como pode ser Israel, como pode ser Corea, como pode ser Rusia, como pode ser Alemania, Francia, Estados Unidos, países de Sudamérica e países de África. Un amplio recorrido sobre todo o mundo, sempre coas dúas características principais da mostra, que son o xénero documental en competición e esa temática que teña que ver, de alguna maneira, coa pesca sostible, co trato artesanal sobre a pesca e o cuidado do medio ambiente mariño. Dende o Concello, un dos principais patrocinadores, xunto coa Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia, a través da Secretaría Xeral de Política Lingüística, destacaron a importancia deste festival, que ademais de poñer a Outes no mapa a nivel internacional, servirá tamén para pôr en valor un dos nosos recursos naturais máis valiosos, como é o mar, cunha especial vinculación co municipio. Outes vive o mar. Forma parte da súa mesma esencia e é unha peza imprescindible da nosa identidade máis importante, non? Da nosa identidade colectiva. Outes é o berce da carpintaría de Ribeira e o concello do mellor berberecho do mundo. Por iso é importante que dende o Concello apoyemos e, cando nos toca a nós tamén, fagamos iniciativas que potencien e poñan en valor ao sector. Como en edicións anteriores, continuarase coas seccións Proa e Popa, nas que se programarán proxeccións de películas e documentais na vanguarda do cinema de realidade e tamén outros de arquivos e filmes históricos. A mostra completarase tamén con proxeccións especiais, como é o caso da inaugural, este ano da Man de Matria, do director Álvaro Gago, e outras actividades paralelas, nas que se incluirán faladoiros, charlas, obradoiros de cinema ou exposicións, este ano a cargo do fotógrafo Antonio Nodar, que será o convidado especial.